o meu país é verde nevoento, é saudoso dianteiro, é unha xente e un san. O meu país labrego e mariñeiro, é un recuncho sin tempo que durme nunha lla. Despois de tantos anos, queremos agradecervos fondamente a todos os que seguides resistindo, acudindo anualmente a esta estea homenaxe, felicitar a todos que perante estes 15 anos foron premiados, tendo en conta que sempre buscamos as persoas e colectivos cusas trayectorias foran tan comprometidas con Galiza e as súas entes como lonxadas de calquera caste de zona institucional, elitista ou de poder. O meu país, tecendo a súa historia muiñeira e corredoira, acocha a súa verdade. O meu país, de lende Marusía. Hoxe nas Encrobas, 30 anos despois, hai veciños que viven aillados ao pé do terraplén, de medio kilómetro de fondo, con carencias graves de sociabilización, cuyas consecuencias son difíciles de amañar con calma. A Irmandade Moncho Valcarce decidiu, na súa 15ª edición e na categoría pola defensa da terra, conceder o premio diste ano aos veciños das Encrobas, aqueles que hai 30 anos plantaron cara a Fenosa e os que 30 anos despois recolleron o testigo. Nas noites de invernía dibuxa a súa agonía nun vello. Este gusto de Moncho, porque tamén foi o que nos deu forza a nos para seguir luchando, é por el e por aquelas mulleres das Encrobas que tanto pelearon no seu tempo. Sempre procurando a revalorización da nosa etnografía. Así publicou a Casa Vivenda, a Casa Popular e as construcións adxetivas. No 2003 veo a luz a súa obra magna, as construcións da arquitectura popular, Patrimonio Etnográfico de Galicia, que mereceu o premio de investigación Antón Losada Dieguez e o premio da Crítica Galicia. Este é Manuel Camaño Suárez, e a súa vida e obra dan conta das verdades de tal definición. Andamos a facer un traballo que nos pediu antes de saber que estaba enfermo Manuel María. Chamoume e dixo, oye, eu teño unha obra de teatro aí que habería que darlle a intensidade e a forza necesaria, poñela en circulación. É unha obra que se titula Unha vez foi o Trebón, fala das loitas irmandiñas. Deixou unha obra de teatro que ten 11 pezas que musicamos, porque pediu que as musicáramos niño ou eu, calquera dos dous, o musicamos os dous, que se fora representada e que dirixira Manuel Lourenzo ou Pancho Pillado ou alguén dos que tiña de confianza e demás. Tamén eles están participando e hoxe presentamos esas cancións, hoxe, e queremos nos presentar a vos. As túas palabras eran ferro irado, contén la cristaliña transparente. Por eso te seguí, o povo honrado, por eso as tuas palabras son semente. As túas palabras son o noso pan, as que usamos para amar e para falar. As túas palabras son o capitán, as que nos dan a forza para loitar. Tiñas a forza do mar e do trebón, e como o mar cantabas e bruabas. Tiñas a forza suprema da razón, ou lostre
ferías e alumabas. Manteremos viva a memoria de Moncho. Creemos que é un deber de todo o galego, por un home que deu todo bo por o noso povo.